Grupo autor da proposición non de lei, ten a palabra a señora Solla. Denlle voz ao escano da señora Solla. Sí, xa. Gracias. Bueno, en primeiro lugar, agradecer o apoio do Grupo Mixto e do BNG. No caso da emenda do Grupo Mixto, imos aceptala, porque, bueno, aínda que coa iniciativa tentábamos propor temas concretos polo que comezar a traballar, está claro que a Alternativa Galega de Esquerda xa temos traballado tamén no tema da farmacia noutras ocasións, entre elas propondo a creación mediante emendas nos orzamentos dun laboratorio público, emendas que non só foron rexeitadas por parte do Partido Popular, que nin tan sequera se referiron a elas no debate o pasado ano. E saben as súas señorías que hai fármacos que xa se producen nos propios hospitais públicos porque non teñen patente e saben as súas señorías que poderíamos comezar por producir fármacos xenéricos, pero non teñen interese ningún neste tema. Evidentemente, o interesante é seguir favorecendo o negocio da farmaindustria. No relativo á emenda do PSDG non a imos aceptar, aceptaremos esa votación por puntos, pero é que nos non é que queiramos que non se entorpeza a actividade asistencial, que por suposto, é que consideramos que os traballadores e traballadoras públicos, médicos, médicas, persoal de enfermería, non deben estar presionados pola industria farmacéutica. Entendemos que se queren informarse, que me pareceu increíble que se chamara aquí os visitadores informadores. Os profesionais teñen capacidade suficiente para recurrir aos estudios e á literatura sin ter que estar presionados por comerciales de grandes empresas multinacionais. A farmacia xera máis negocio, señor voceiro do Grupo Popular, será máis negocio que o comercio de armas ou que as propias telecomunicacións en todo o mundo. E 9 de cada 10 empresas farmacéuticas invisten máis precisamente no marketing que na investigación. E non estamos a falar aquí de que exista libre comercio, porque eu falaba da interese que teñen vostedes en que se aprobe ese tratado de libre comercio, os 40 millóns que a grande industria farmacéutica está a investir para presionar a Comisión Europea, pero que de libre ten ben pouco, porque precisamente é un sector oligopólico no que 25 empresas controlan o 50% do mercado. Pero claro, vostede si seguía por algúns artigos e esa é a súa única referencia e o que ven aquí a establecer un diálogo, a verdade, bastante ridículo sobre a noso criterio en relación a farmacia, falando do emprego, cando lles preocupou a vostede o emprego, dos concellos que están gobernados polas propias mareas, evidencia que vostede non ten ningún tipo de argumento. Está claro que o Partido Popular, o único interese que ten, en seguir favorecendo a intromisión dos lobbies empresariais na sanidade pública que viven evidentemente do orzamento. Entendo que a administración sanitaria, a administración pública, que é a que sostén o negocio das farmacéuticas, con máis razón que a que sostén o seu negocio, debería ter criterios para limitar a súa influencia dentro do sistema sanitario. Pero vostedes o único que están é para facilitar o negocio das grandes empresas a costa da sanidade pública de todos os galegos e galegas.